Xaneiro, co primeiro viveiro de empresas rural da nosa provincia. O obxectivo é axudar os emprendedores para crear emprego e asentar poboación nova neste municipio. Un estudo realizado pola Universidade de Santiago destaca o gran potencial turístico e agrogandeiro do municipio, así como as boas comunicacións que ten. Ademais, conta cun polígono estratégicamente situado que podería acoller nun futuro os novos empresarios. A perda de poboación nas zonas rurais e o seu progresivo avellentamento fan necesarias iniciativas que atraian os mozos que marchan a estudar fora. Quedan na Coruña ou quedan en Lugo, non? Pois por qué? Porque teñen aí unhas oportunidades empresariais ou laborais superiores que lle ofrece o Concello ou a comarca. Por lo tanto, é importante dar aquí oportunidades para que a xente se quede a vivir, non? Unha destas oportunidades será o viveiro de empresas que acollerá o edificio do Telecentro. De feito, xa hai quen se plantexa presentar o seu proxecto. Yo sí que me planteé la idea es buscar el sector en el que quiero, pues si hay negocio, entonces si viera que hay una oportunidad de negocio o algo así, pues entonces sí que me tiraría para adelante. Este é un dos 4 locais cos que conta o futuro viveiro. Sabemos onde se vai ubicar, temos os locados preparados, vedes que aquí xa o emprendedor que queira situarse vai ter a súa mesa vai ter a mesa de traballo, vai ter unha mesa onde pode facer unha pequena reunión con posibles persoas que vayan, ten onde guardalo, e temos moi fácil conexión. Pero o viveiro de empresas non se limitará ao aluguer destes locais. Sino o apoio que vai a ter en todos os ámbitos para xestionar subvencións, para que decirlle se a idea é viable ou non é viable. E para que estas ideas sean viables son fundamentais as boas comunicacións deste concello, a súa ubicación próxima a importantes núcleos de poboación e o seu potencial turístico e agrogandeiro. Pero sin pecharse esos tres sectores, esos tres grandes sectores, o logístico, o agrario, o turístico, tamén hai outros sectores que se poden tamén potenciar, como sería os servizos, xa que se pode traballar de directriz e prestar os servizos en cualquier outro mercado. Para a creación de emprego tamén é importante a implicación do polígono industrial. Si eses futuros empresarios non teñen asentamento, lóxicamente, onde foron formados, ao final buscarano. Nos o que temos que pretender é darlles ou sustituirlles esa carencia por solo empresarial. A situación estratégica deste parque é precisamente un dos seus principais reclamos. Hoxe en día, cos costes logísticos das empresas e dos produtos, fundamentalmente, teñen unha importancia extrema, entendemos que estamos en esa cercanía, estamos en condicións de abaratar, lóxicamente, esos costes logísticos. Este luns celebrarase un foro para presentar en sociedade o proxecto. O pasado martes celebrouse o Día Mundial do Alzheimer, unha enfermidade que actualmente lle afecta a 10.000 persoas na provincia de Lugo e colateralmente a máis de 20.000, se temos en conta os familiares que teñen que cuidalas. Quixemos conmemorar esta data e afondar no problema dos que sofren esta patoloxía coa Asociación de Familiares de Alzheimer de Lugo. Estivemos no seu centro de día onde traballadores e voluntarios adican cada xornada a mitigar o progreso da enfermidade de 40 destes doentes. Un día cotiá de algúns enfermos de Alzheimer transcorre nos centros de día. En Afalu realizan actividades diversas como xogos de cálculo, pintura e outros traballos cos que se pretende estimular o paciente para ralentizar os efectos da enfermidade que se traduce en perdas de orientación, de mobilidade e de memoria. A ver se recortamos. Vamos a recortar isto. Inténtase que non olviden o que xa saben, pero non se consegue de todo. É unha rehabilitación para o enfermo, é básico para o enfermo e ao mesmo tempo dalle o descanso ao mesmo familiar. Tú solita, vale, cariño. Ah, sí, preciosa, venga. Ademais da estimulación mental, a afectividade é unha parte fundamental no tratamento do doente. Por iso, en centros como este é imprescindible o traballo dos cuidadores. Para mí es lo más, lo que hacen y lo que aportan. Y todos los días hacen, sí, trabajan, a veces se olvidan un poquito de las cosillas, pero vas recordando poco a poco. Actualmente non existe un tratamento efectivo para erradicar a lacra desta doenza, pero sí maneiras de acadar un ambiente máis saudable para o enfermo, como este espacio aire libre que a asociación acaba de habilitar con fondos propios. Nosotros estamos mellorando o centro, pero a base de moitas cousas pagámoslas do que nunca nos sobra, pero facemos un pequeno aforo para poder para sempre para os enfermos, para que estean a gusto, cómodo, con unha calidad de vida.
O pasado martes, voluntarios e traballadores de Afalu saíron á rúa para celebrar o Día Mundial do Alzheimer. Fixérono cun amplio despregue de mesas informativas e de cuestación que colocaron nos puntos máis representativos da cidade co apoio do Concello. É que temos que facer algo para conciencialas. Non sabemos de outra maneira, a parte do vosso traballo, que é moi importante, de poder estar máis cerca do público. Estímase que o Alzheimer afecta a unhas 10.000 persoas na provincia e colateralmente a uns 20.000 familiares. Así que todo o que se poida aportar é pouco. O Goberno local procedeu esta semana no Concello á apertura das ofertas presentadas polas 27 empresas ao concurso público para a reforma da Rúa de San Marcos. Para a elección da concesionaria valoranse especialmente o aspecto económico, sen que isto rebaixe a calidade dos traballos. En 10 días o Concello dará a coñecer o nome da empresa que levará a cabo a execución das obras, financiadas con fondos europeos do Plan Urbán e da Diputación. A mostra dos cartéis que estes días acolle o Multiusos da Xunta abre a programación da 32ª Semana Internacional de Cine de Autor que se celebrará na capital desde o próximo domingo ata o día 2 de outubro. Durante esta semana proxectaránse 45 películas, a meirande parte vencelladas á provincia polo lugar de rodaxe ou pola procedencia do director ou actores principais. Os pases terán lugar no Auditorio Municipal, no Pazo de San Marcos, na Biblioteca Pública e na Fundación Caixa Galicia. Monterroso celebrará a partir deste sábado as súas festas patronais na honra a San Miguel, que se desenvolverán ata o día 1 de outubro. Durante os 7 días, o Concello ofrecerá un amplo programa de actos tanto religiosos como lúdicos e festivos, entre os que destacan o campeonato de carrilanas e o slalom automobilístico. A Praza da Soidade encherás este domingo de 30 expositores na Festa do Mel, que organiza o Concello, a Deputación e a Asociación de Apicultores. A cita, onde se porán á venda produtos apícolas procedentes de diversos lugares da provincia, abrirá as súas portas ás 9 da mañá. Ademais, dentro da programación de Lugo 10, instalarase unha segunda carpa con diversas actividades dirixidas aos máis pequenos, e donde haberá proxección de vídeos sobre a elaboración do produto. Ao final da xornada sortearánse premios entre todas aquelas persoas que merquen o produto. O Centro de Artesanía e Diseño estrea o vindeiro luns día 27 os cursos de outono de cestería cun obradoiro de Tireta de Bimbio. A actividade que impartirá Andrés López prolongarase ata o domingo día 1 no Centro de Cestería do Río Rato. O seguinte curso terá lugar do 18 ao 22 de outubro sobre a introducción á cestería Twili. As persoas interesadas poden matricularse no teléfono 982 21 0066 ou na sede do Central, cita na Rúa Chantada, en Lugo.